A día de hoxe son xa 32 o número de positivos na residencia fogar de Amicos, en Comoxo. 2 usuarios, os máis graves, están ingresados dende hai uns días nun centro hospitalario, mentres que o resto, outros 19 usuarios e 11 técnicos, están illados nas propias instalacións ou nos seus domicilios. Así o confirmaron fontes da propia entidade, despois dos últimos exames médicos realizados. Segundo informaron, todas as persoas con discapacidade e os técnicos contaxiados presentan un bo estado de saúde. Atópanse en repouso e con seguimento constante. Ademais, dende a dirección leváronse a cabo medidas de reforzo para levar mellor esta situación, como foron a reorganización do centro e a creación dunha zona de seguridade para as persoas que a día de hoxe non están infectadas. Ademais, procedeuse tamén á incorporación de novos técnicos en reserva para garantir así a atención ás persoas con discapacidade. A día de hoxe están en activo un total de 37 técnicos que garanten a atención das persoas con discapacidade que residen no centro fogar.